Labrega Mel, a marca gañadora do ouro na categoría Mel de Bosque na última edición da Cata dos Meles de Galicia, sae daqui, das terras de Tribes, o pé da ladeira norte de Cabeza Grande, a estación invernal de Manzaneda, en pleno macizo central ourensán. A súa zona de actuación concéntrase no val do río Navea. Alí Xavier coida das abellas que elaboran o mel gañador. Decidiu dedicarse a isto para poñer en valor a terra onde vivían os seus avós e onde el se desplazaba desde Moaña de pequeno cando os seus pais para gozar do tempo de lecer. Surxiu así cando estaba estudiando, puxen as primeiras colmeas ca idea de polinizar os castiñeiros, porque tiña un proxecto de seguir traballando os castiñeiros, que foi unha cousa que me inculcaron os meus avós e os meus pais. Tiñamos a tradición sempre de vir nas épocas de outono coller as castañas, e a partir de aí decidín poñer unhas colmeas para polinizar. Entrei en contacto cun amigo que coñecía xente que tiñan bastantes colmeas, e por aí comecei cunhas 25, foime apaixoando o mundo das abellas, e a partir de aí pois foi aumentando todo hasta estar aquí ahora mesmo. Medrou tanto que actualmente, durante a primavera, conta cunhas 400 ou 500 colmeas espalladas en entre 6 e 10 albarizas, que producen unhas 4 ou 5 toneladas de mel ao ano. No inverno, basicamente, Xavier realiza os labores de mantemento. O traballo intensifícase cando empezan a medrar os días e soben as temperaturas. En primavera, pois é cando comezan a andar xa as abellas, pois ver xa a primeira arrancada do inverno, a ver que tal están, como vai, observar unha a unha. Despois as que son mellores xa optamos por dividilas, por partilas, para ter outras e ter unhas raíñas novas, e regenerar un pouco, quitar tamén as que van morrendo, porque hoxe en día por causa da barroa e de enfermedades moitas quedan debilitadas no inverno, van morrendo, sobre todo sacar esas que están mal, e nada, generar outras novas, preparalas ben en primavera, preparar un bo exército, como digo eu, en plan para cando ven a época de floración, que aquí principalmente a que nos interesa a nós é o castiñeiro e o melato, que ven sendo a mediados de xuño, cara adiante, entre mediados de xuño e ata mediados de agosto, cando suelen coller aquí a cantidad grande de mel. Tamén hai mel, obviamente, hai cantidad de néctar tamén en campo, tamén en primavera, en abril, pero todo o que recolectan digamos, en primavera utilizamos máis para a súa propia alimentación, para que se vayan estirando e para poder partilas, para generar outras colmeas. A barroa é a principal dificultade a que teñen que enfrontarse nesta zona. Respecto do outro inimigo das abellas, a velutina, os problemas aquí comezaron hai ben pouco. Aquí comezamos ainda hai nada ca velutina. Realmente a primeira vez que atacaron seriamente as colmenas foi o ano pasado. O ano pasado foi un ano moi seco, de moito calor, e sí que foi o primer ano que vimos en plan presión sobre as colmeas. Entonces contamos que a partir de ahora sí que vamos a ter máis problema con ela. No que atinxe os procesos de extracción envasado, en Labrega Mel creen que o éxito está na mestura entre a tradición e a modernidade. Xusto no punto de equilibrio entre facilitar o traballo e manter a esencia propia natural, sen tratamento térmico e sen agregados doutros meles alleos. A idea é que o mel vaia prácticamente da colmea ao tarro. Bueno, pois é iso que fago máis tradicional de todo, non? Porque as máquinas que teño, ainda así, son todo bastante como toda a vida. Teño un cuchillo para desopercular, un banco de desopercular, un filtrado sencillo cun filtro de toda a vida. Os extractores tamén son de darlle, non son de manivela, pero son de motor clásico tradicional, e o único que teño así máis industrial, digamos que é unha bomba, que para non ter que cargar o mel en caldeiros, porque pesa, entonces reduce bastante o traballo, e basicamente eso vai aos tanques maduradores e despois a bidóns. Con todos estes coidados nas colmeas, na extracción e no envasado, produce o seu mel de bosque. O mel de bosque principalmente polo melato, que é o que lle dá característica de bosque, e sobre todo o mel de bosque é porque ten que estar entre especies arbóreas, pois de fraga, digámoslo así, non? É o principal. É un mel, sobre todo, oscuro, prácticamente opaco á luz,
polo así a trasluz e queda totalmente opaco, e despois para mí, non sei como decirlo, ten un sabor que parece que vai ser forte, pero é doce, sabes? Que a xente pensa que vai ser moi duro na boca, pero ao final é moi doce e é bastante espeso. É o principal que destacaría do mel. Estas características tivos en conta o panel de cata a hora de outorgarlle ouro a Melabrega, na categoría mel de bosque. Xavier recoñece que estas distincións axudan, aínda que para el o importante é dedicarse á súa paixón. Pois é un recoñecemento, traballo todos estes anos, pero bueno, que vale ao final tamén é o día a día estar traballando, o sea, non se fai isto por gañar un premio ou, sabes, ou que te aplaudan, sabes? Isto, sinceramente, o fago porque é a miña paixón, é unha cousa que me encanta e me gusta. Me deran ou non me deran o premio, me daría exactamente igual, digámoslo así. Tampouco unha cousa que me faga ir máis alá, xa teño os meus proxectos de querer ir máis alá, pero bueno, sí que axuda, que se recoñeza nunca ven mal, sabes? Sí que hai que admitir que te dá un impulsillo para querer continuar, non? Xavier está feliz entre colmeas, pero neste sector tamén hai que coidar a parte comercial. E por aí van as súas tarefas pendentes. Principalmente o meu proxecto de futuro é poñer máis pilas un pouco no tema ventas e sacar outros produtos, porque creo que é fundamental sacar, enseñarlle, mostrarlle a xente todos os produtos que salen que poden sacar as abellas e os produtos todos das colmeas, e lanzar unha liña de comercialización tamén por ese lado, non solo de mel. Mostrar todo o que pode dar de sí o traballo que desenvolve na terra da súa familia, a que tivo presente a hora de poñerlle o nome a marca gañadora do ouro, Labrega Mel. Pois en ese nome principalmente pola miña avoa, no? que quedou viúva moi pronto tamén, e foi a que me inculcou un pouco entre ela e a miña familia e tal, o ver aquí os fines de semana, o traballo do monte, o ir ás castañas, o ir a, sabes, estar, que me gustara estar en terras de tribes. Foi o que me fixo amar esta terra tamén.